Hola, chamo-me Sabel Adán. Son unha muller esbelta de ollos lixeiros e unha sorriso. Meu pelo castaño e meus beizos son finos. Son moi alegre e intento ser simpática e respetada de máis. Gusto na actuación, a natación e disfruto moito facendo. Hoxe vamos contar como lle calei a boca a aquela profesora que tiña na ESO. A Carme decía que non se daría nada. Na ESO tiña unha profesora que decía as miñas notas non iba a chegar a nada. Eu esforzaba me estudaba, pero o meu esforzo non daba todo o que eu esperaba. Miña profesora seguía con mesmo, e eu desanimaronme cada vez máis. María Luisa, miña profesora, era unha muller con mesmo. Era unha muller de pelo gris e oscuro, ollos verdosos e cara alargada. Era moi estrita, pero tiña momentos amados. Un día, paseando por un instituto, vengo ao do clube de teatro e para a miña sorpresa non era profesora. Gustoume que facían a combinación de voces e os xestos que expresaban. Pedinme apuntarme. Miroume seria e respondeume un seco. Non vale para iso. Marchei desilusionada, pero non me pensaba rendir. Apuntei as clases extraescolares de teatro, acercándonos practicando a clase. Aproveitando que me decían que a miña voz era parte de unha caricatura, fixen unha actriz de voz e finalmente son actriz. Contovos isto para que sepades que unha nota non decide o vosso futuro nin as vosas notas. Non vos limades polo que digo.